¿Qué hay? Buenos días a todos. Mañana es festivo. Vamos a tener un pleno marcadamente legislativo. Saben, Luns. É unha lei arelada desde hai moito tempo, da que, bueno, se leva falando desde hai polo menos unha década a necesidade de mellorar a redacción da lei orixinal do ano 85, na que, por unha banda, garantimos o carácter público do Servicio Audiovisual Público de Galicia, garantimos, por tanto, a continuidade da agora chamada Corporación da Radio Televisión de Galicia, transformando o que son agora un ente dúas sociedades públicas nunha única sociedade pública, o cal vai a permitir a súa vez desenvolver mellor o que é a prestación do servicio audiovisual a través das novas tecnoloxías e dos novos medios de comunicación, como pode ser internet, etc. De entrada, é un informe que confirma o que denunciamos, en concreto, ademais, en debates nos que participei eu como portavoz, donde denunciamos que había problemas serios nos orzamentos do ano 2008. Por exemplo, o propio Consello de Contas di que eran excesivamente optimistas por parte do Goberno Central, o cal levou a unha liquidación negativa de casi 600 millóns de euros que agora temos que devolver, as famosas devolucións polos anticipos en exceso incorporados ao orzamento do 2008. Pero, ademais, tamén de sobrevalorar os ingresos, se infravaloraron os gastos. En concreto, o resultado é que, pese a que se recibiu cerca de 600 millóns de euros de máis, aparte, houbo un resultado orzamentario negativo de 300 millóns de euros, é dicir, de dúas décimas do Producto Interior Bruto de Galicia. Todo isto consta nun informe que é relevante. Eu creo que estas tres cuestións deben de tranquilizar a cidadanía. Funciona o Estado de Dereito, no Partido Popular se asumen responsabilidades políticas e, ademais, calquera intento ou presunto intento de conseguir decisións por parte dos decisores públicos que están na Xunta, neste caso, levaron clarísimamente ao fracaso.